O PSOE advirte dun novo pacto de Alameda entre Jácome e o Partido Popular, mediante o cal avanzan que a Xunta avalará o pexón remitido polo alcalde a cambio do apoio de Luís Menor na Deputación nos orzamentos que se debaten mañá e en futuras modificacións de crédito municipais. Hai un novo pacto da Alameda entre o Partido Popular e Democracia Orensana que xa dixemos no último pleno no que o Partido Popular se baixou os pantalóns para aprobarlle todas esas modificacións de crédito que nos cremos que inclúe tanto aprobar o novo Plan Xeral cheo dos caprichos e das modificacións introducidas polo anterior concelleiro de Urbanismo, José Cudeiro, como os caprichos de Jácome, que inclúe tamén a aprobación dos orzamentos na Deputación Provincial e as modificacións de crédito que veñan no Concello de Ourense, aínda que non haxa orzamentos nos vindeiros anos, e que finalmente conclúe en que Luís Menor seguirá sendo presidente da Diputación e Gonzalo Pérez Jácome, alcalde de Ourense, ata o 2027. A voceira socialista apuntaba que PSOE e BNG son convidados de pedra neste asunto e que non está garantida a seguridade xurídica do documento, algo que xa trouxo problemas no pasado. O Concello convocou para o 4 de decembro unha comisión de seguimento, pero os socialistas creen que é un paripé. Os pasos dados con respecto ao plan son moi claros e evidentes. E tanto nós como o Bloque Nacionalista Galego somos convidados de pedra en todo isto, pero que non podemos permitir, lóxicamente, que un dos documentos máis importantes que ten que aprobar un concello como o de Ourense e que vivimos as consecuencias de haber feito as cousas mal no seu día. Decíamos outro día, estamos ante un novo déjà vu do Plan Cabezas de 2003. Sí, é probable que estemos, porque non está garantida nin a seguridade xurídica, nin tampouco a viabilidade económica deste documento. E parécenos unha frivolidade que dous grupos políticos, dous partidos políticos, acorden un documento deste calado simplemente porque se recollen os seus caprichos e intereses privados, deixando a un lado o interese público. Exixen, por tanto, informes que aclaren canto vai custar o pexón cos cambios introducidos polo alcalde e piden que se leve a pleno para a súa aprobación e que se faga unha segunda exposición pública.